Fai uns días celebrábase a 30 edición da Mostra de Encaixe de Camariñas, un dos eventos máis importantes e con máis tradición po Concello de Camariñas, o cal foi e sigue sendo o motor do turismo da Costa da Morte. Bueno, eso creo eu, penso eu. 24.000 personiñas ou 24.000 corpiños pasaron este ano pola Mostra do Encaixe. Así que se a xentiña toda, algunha sí, algunha non, deixaría cartos no encaixe. Pero ahora vamos a preguntar ao mundo da hostelería, ao mundo do comercio, se tamén fixeron queixiña, que son moi importantes. Así que acompañádeme e vamos alá. Estamos con Pedro, que é o gerente de Barría en Camariñas. Pedro, que opinas de que a mostra traia turistas ou xente aquí é beneficioso para vos? Sí, bastante. Moito. Moito ben. O sea, ti tería. Perdón. Si non houbera mostra, non habería tanta xente en Semana Santa por Camariñas. Voto a favor da mostra. Sí, vino gente para comer, para beber, a todos sitios, todos restaurantes. Aquí también vino gente cuando vine para mirar eso y vino para comer, aquí también, luego para tomar algo. Sí, O sea, que tuviste mucha gente gracias a la mostra. Sí, claro. Había mucha gente por allí también, luego en la calle también estaba lleno. Estamos con Silvia e Marta, que son empleadas do Eroski de Camariñas. A ver elas que opinan. Ti que opinas, Si, Silvia? opino que hai máis ventas na Semana Santa, notase moita diferencia, sí. E ti, Marta, perdona? Ves máis xente ou non? Hai máis xente. Por todo. Veñen comprar, teñen. Sí. Son turistas con fame. En Semana Santa foi unha locura. Voto a favor. Silvia, darías algunha idea ou algo que che gustaría que houbera en futuras próximas edicións da mostra? Sí, como antiguamente que había máis hinchables pos nenos, máis pensado pos nenos, pois tamén estaría ben. Máis cousiñas pa nenos, non? E ti, Marta, querías algo pa mostra? Pa min está todo ben. Vale, moitas gracias. Estamos aquí con Jenny e Alejandra, empleadas do restaurante Marina. Que opinades de que a mostra, aparte de deixar cartos no encaixe, tamén deixa cartos no voso restaurante, por exemplo? Deixa moito carto en general, tanto nos supermercados como nos comercios, como nos bares, porque a xente ven, aproveita que vai ver a mostra, sempre se queda para comer, para tomar un café, aproveitando que fai bo día, ou un helado, ou cousas varias. Además, a xente xa por turismo general ven por aquí e vai deixar cartos igual que vai mirar as tendiñas ou vai a varios sitios no pueblo. A ti, Alejandra? ¿Quieres opinar algo o lo que dice Jenny? Lo que dice Jenny está bien. Hay gente, tú ves gente gracias a la mostra. Sí, hai Sí? gente, sí. Moi bien. Aportarías algunha idea para futuras próximas edicións da mostra que che gustaría que houbese ali na mostra? Eu non poido opinar moito debido ao que é a mostra, porque a verdad, como hai un nivel de traballo bastante alto grazas á mostra do encaixe, que nós non somos persoas que solemos ir a esos eventos. Pero a verdade é que está moi ben, porque todo o que fagas no pueblo atrae xente, e iso é bo tanto para os comercios como para os locais e como para todo en general. Ademais, a mostra do encaixe, o que se pode ver é que lle dá moita imagen a Camariñas, e vese, falle publicidade ao pueblo, que é unha cousa que a verdad sempre ven ben para todo. Pois moitas gracias, Jenny, Alejandra. Where are you from? ¿Cómo? Ah, son desde Camariñas? No, No, non somos somos de de Camariñas. De onde sondes? De Vigo. Ai, de Vigo, bueno, tamén me vale. Somos de Vigo, non o niego. Falaba eu inglés por si eredes turistas. Conocedes a mostra do encaixe de Camariñas? Non, non a conocemos. La descubrimos que existía ayer cuando llegamos. Ai, pois que pena, pois para daño ya sabéis. Semana Santa En ver la Semana mostra do Santa. encaixe. Pensé que llegaires aquí a través de la mostra, pero no. No, veníamos por la naturaleza. Muy bien. ¿Y os gusta? Es increíble. Muchísimo. Pois muchas gracias. Gracias. Mira, estamos con Erika, co Bar Playa de Camariñas. Erika, que opinas da influencia da mostra que deixa cartos aquí ou non deixa cartos? Ti como ves? Sí, la verdad es que esa semana de la mostra vino muchísima gente a Camariñas. Estos negocios estaban a reventar, así que yo pienso que la mostra es una gran oportunidad para incentivar o movilizar el comercio en Camariñas. O sea, pienso que es una oportunidad de que la gente conozca Camariñas, porque incluso ni siquiera muchas veces la conocen. Y gracias a la mostra, pues la gente conoce este paraíso prácticamente. O sea, la verdad es una muy buena oportunidad y pienso que debería hacerse mucha más. publicidad sobre eso. Voto a favor. Gracias, Erika. ¿Y aportarías alguna idea a futuras próximas ediciones que te gustaría ir a la mostra y ver? Ya, pues yo pienso que la mostra debería más bien salir al pueblo, ¿sí? Porque, a ver, estamos en un paseo marítimo espectacular que yo creo que podría ser una pasarela perfecta para todas las modelos de la mostra y que no sea como solo en un escenario cerrado donde solo lo ven ciertas personas, sino que qué tal el pueblo entero pueda disfrutar de la mostra al aire en Camariñas, no sé, me parece una excelente propuesta, además de que las palilleiras acá son muy famosas, muy reconocidas, ¿por qué no sacarlas también y que la gente pueda ver lo que hacen con sus manos, el arte que producen en el mismo paseo marítimo? Me parece espectacular, no sé, un grupo Pues, de palilleiras. Aí deixamos a idea, eh? Non está mal esta idea. E vos que pensades da idea? De sacar a mostra fora. Muy bien, excelente. Perfecto, genial. Sería Sí. lo mejor que podía tener Camariñas. Aparte Sí. que ten un paseo marítimo. A ver, mira pa cámara, muller. Es que soy un poquito de vergüenza. Pero me te da gustaría vergüenza. que la mostra fuera fuera. Ay, sí, fuera lo mejor para Camariñas. Como tal, siempre lo he pensado, se lo dije a mi esposo. Sí. Que yo no soy de aquí, pero soy colombiana. No pasa nada. Orgullosa de ser colombiana. Muy bien. Siempre he dicho, a ver, si sacaran eso que acaba de decir mi compatriota, sería lo mejor, porque tenemos tan bonito, Sí. Camariñas, madre Todo. mía, explotaran un poquito más lo que tienen y si hacemos cartos, pues Mejor. a todos nos va mucho mejor, a todos en general. Anotando esa idea, por favor, eh. Carmencita, a usted que opina da mostra? Gústalle a mostra do encaixe? Cree que trouxo xente aquí a comprar de todo? Ah, fale, non teña vergonza, por favor. Señora Carmen quedou muda de tanta expectación que tuvo. Estamos aquí ca experimentada Gelina, que é máis experimentada desde pequena. Eu acórdome de Gelina, de súa nai, de todos pola voz. Gelina, que opinas da mostra do encaixe que trae xente en general aos bares, aos comercios? O encaixe tamén trae? Sí, moita, sí. Véndese moi ben o día da feira, véndese moi ben. Vendemos nós as artesanas, a máis os restaurantes e os bares. Que justo, Sí, verdad? Sí. E ti vendes tanto arriba como abaixo. Como abaixo, sí. A miña filla vai para arriba con un stand e eu quedo aquí abaixo. É moi ben, sí. Que guai. Sí. Voto a favor. Aportarías algunha idea para futuras ou próximas edicións da mostra? Gustaríache? Pois sí, gustaríame que todo fora de artesanía, non? Ah, Que todo Que fora peso é. artesán, que peso é, que se trate de artesanía. Todo feito a man. Que ponen Todo todos feito a man. puestos de artesanía, vale? Aí Todo queda. feito a man. Hola, como estades? Ben. Mira, que opinades da mostra do encaixe? O día da mostra, os días que hai mostra do encaixe, vedes aquí jolgorio, jaleos, hai xente. No, hai xente, pero jaleo No, no, jaleo refiero na casa Hai da que festa, que da mucha xente alegría. falar, sí. Sí, Sí, pero de jarra nada, eh? Moi ben, pois mellor. No. E hai xente turistas a gusto mirar Sí, pa eles, verdad? Hasta as tantas da noite. Estades aquí de 3 da tarde a 11 de noite. A onde que se é? Aquí págase a fronteira para pasar, eh? No. Estamos con Abelina de Camariñas. Abelina, ti a mostra do encaixe ves moito jolgorio por Camariñas, moito follón. Bastante. Este ano fui máis que nunca. Sí, Fui máis que nunca. vía xente por E todo. todas encaixeiras, e todas dos churros, das tiendas que vendían, dixo que nunca tan contentes quedaron como este ano. Voto a favor da mostra. Bueno, é como non todo vai ser bares, comercios e todo, quero dicir, os corpiños que viñeron, 24.000 corpiños a mostra, algún tería que vir á farmacia, porque eu cando vou por aí sempre teño que ir a algunha farmacia. Pero vamos, desto vai nos contestar Adrián, o da farmacia. Adrián, hola, buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Mira, que a mostra crees que trae xente a Camariñas, aparte de comprar encaixe, e a mostra ves que é un beneficio para todo. Sí. Ao final a xente ven aquí, aparte de ver a mostra dá unha voltiña, sempre que ves unha farmacia aberta, pois sempre tes a curiosidade de vir, preguntar por algo, darse unha cremilla de sol. Eso, que compren os turistas cando veñen de fora? Pois sobre todo este ano máis fixo que o tempo, vendemos bastante cremillas de sol para a cara, que hai que poñelas todo o ano, moi importante. Despois das comilonas, pois sempre eso, algo pa digestión. Home! Un almas ou algo así máis natural, que tamén está ben. Chegan á Costa da Morte, popen, porque como aquí non se come en ningún lado, pois teñen que vir a Xunta de Adrián comprar almas, non? Sí, pero sí que é verdad que notamos que eso, cando está a mostra, pois sempre pasan así. Moi ben, pois moitas grazas, Adrián. Nada. Bueno, tamén queremos saber, que é o que imos preguntar ahora, se poden aportar algunha idea ou algún cambio que lle gustaría para próximas edicións. Vamos alá, a ver que din. Bueno, despois do recorrido que levamos, viñemos repoñer forzas aquí a Mate Alfajor en Camariñas, que a nosa querida Guada, que fai uns desayunos e uns meriendas, que por certo, os que non viñestes a mostra, o 2027 vindes merendar ou desayunar aquí, verdad, Guada? Verdad. Mira, a mostra crees que trae xente que deixa cartiños aquí en Camariñas a nivel non solo de encaixe, a nivel comercio, a nivel? Sí, bastante. Desde el momento que empieza hasta que acaba se nota el ambiente que hay, muchísimo. O sea, tú votas a favor de que se celebre la mostra do encaixe? Sí, obvio, sí, totalmente. Voto a favor. Guada, que ten sempre unhas ideas geniales. Aportarías algunha idea? Gustaríache que houvese algo máis na mostra que ti crees que fora conveniente para atraer a xente? Nos encantaría fomentar bastante más el comercio local de Camariñas. Sí. Pois moi buena idea eso, eh? Moi boa idea da Guada. Bueno, estamos con Cristina, que é empleada do hotel restaurante de Valar do Mar. Cristina, ti notas que a mostra trae a xente que deixe pasta aquí no ayuntamiento? Bueno, ahora mismo aquí en general en Camariñas, crees que a xente deixa pasta aquí? Eu penso que sí, penso que a mostra que traen os visitantes, bueno, durante esa semana hospedanse tanto os que veñen a facer turismo como algúns dos que traballan no recinto da mostra. Tamén veñen aquí a hospedarse a comer. A hospedarse e a comer tamén. Daquela ti darías un ok a mostra do encaixe por moitos anos. Pois sí. Sí? Moi ben. Favor a mostra. Estamos con Begoña en Seviña, que é a empleada do Bar Rojo. Begoña, ti crees que a mostra do encaixe, aparte de ser beneficioso pa mostra, po encaixe en general, crees que pos bares, pos comercios, pos restaurantes, trae xente aquí, houbo xente? Sí, bastante xente, moitísima, a verdad que sí. Temos moita suerte porque atrae moitos turistas e é o que nos dá vida aos pueblos, e sobre todo en Caixe de Camariñas. Ti notas que os días da mostra hai moita máis xente que un fin de semana normal? Sí, por suposto. Sí, no? Sí. Reventaste a traballar? Sí. Bueno, pois eso é bo. Eso é bo. Eso é bo. Pois larga vida a mostra, verdad? Sí, home, por supuesto, siempre. Estamos con Alessandra, que é empleada da gasolinera da Ponte do Porto, vale? Alessandra, ti crees que os días da mostra do encaixe de Camariñas notas máis afluencia de xente que viña a poñer gasolina e iso beneficia aquí? Sí, claro. O sea, cando é Semana Santa xa suele haber xente ao cadrar ca mostra do encaixe, obviamente dalle moito máis vida ao pueblo en general. Dalle vida porque ti ves que ven máis xente, non? Sí. E aquí veñen repostar e todo. Sí, gracias a Dios. Moi bien. Que sigan vindo. Daquela estás a favor da mostra, non? Eu estou a favor de todo o que sea positivo para o pueblo, que veña. E a mostra, claro, tamén, por suposto. Chegamos ao Paraíso, ahora estamos en Camelle. Estamos con Cristina, que é a dueña do pub de Camelle, un bar que está nunha zona preciosa. Entón vamos a preguntar. Estamos con Cristina e con Didó. Cristina, ti crees que, a máis Didó, crees que a mostra do encaixe, aparte de ser un beneficio po encaixe, pas palilleiras, crees que é bo po Ayuntamento de Camariñas, pos negocios, pa hostelería, pos comercios? Bueno, yo creo que toda actividad que se organice pues es buena para todo el mundo. Está claro que, bueno, en Semana Santa dependemos mucho del buen tiempo y sí es verdad que se nota que hay mucho más movimiento y En general, ¿no? yo creo que gracias al encaixe. También creo que después de tantos años sigue estando todo muy centralizado en Camariñas. Encaixe, Semana Santa, Camariñas. Entonces, aportaríades algunha idea para futuras mostras? Gustaríamos que houbera algo? Gustaríamos outra? A ver, propoñede algunha idea, chicos. A ver, Lo que se está todo focalizado en Camariñas, que che gustaría? Pues que hubiese pues, más actividades pues, en el Nos resto outros pueblos. en el resto de los núcleos. O sea, Que Camariñas, Non solo en Camariñas. al fin y al cabo, es un ayuntamiento que solo tiene seis núcleos, tampoco hay tanto Sí, que non é moi grande, verdad? no hay tanto que repartir. O sea, a vosa idea, en resumen, é que haxa máis cousas en Semana Santa en todos os pueblos. Sí, señor. Moi bien, aí queda, anotada a idea. Estamos con David, que é o propietario do restaurante Miña Nai de Camelle. David, ti crees que a mostra do encaixe, aparte de beneficiar o encaixe, levar xente a Camariñas, aquí a Camelle tamén chega xente a consumir, a deixar pasta, que é o que vos interesa? Bueno, yo creo que la muestra del encaje trae muchísima gente. Aparte, lo principal es el buen tiempo. Este año, por ejemplo, ha habido un tiempo buenísimo, ha habido mucha gente allí. Yo creo que no dan abasto allí la gente a dar los bares que tienen y vienen, aparte que está a pocos kilómetros, Camelle, Arou, Ponte Porto, se vienen a dar unas vueltas y este año lo hemos visto que ha venido muchísima gente a comer sobre todo y por la noche se E cena. Ti a xente que viña a comer aquí, oístelle ou dixeronche que viñan de ver a mostra ou que iban ver a mostra, de paso paraban aquí a comer? Sí, algunos sí. Sí, algunos ¿verdad? sabían que venían de la mostra, de verlo y demás. Cada vez que ya está en Madrid, han ido a Madrid a... ¿Cómo se llama? A Fitur. A Fitur. Sí, está moi promocionada. Sí, está muy promocionada y sobre todo lo importante es el buen tiempo. Con buen tiempo, Entonces tú estás a favor de que haya mostra do encaixe? Yo por supuesto que estoy a favor. Siempre, siempre a favor. Aparte que es una cosa típica de Camariñas, es un... Es una tradición, como digo yo. Es una tradición y a los pueblos de alrededor nos viene muy bien todo eso, porque aparte de que no den abasto la gente que vaya allí, ya se mueven los alrededores y a nosotros sí, por supuesto que nos beneficia. Muchas gracias, David. Buenas noches y bienvenidos. David, aportarías algunha idea así para próximas mostras do encaixe? Gustaríache, a ver, algunha idea que podas dar para cambiar algo na mostra ou que che gustaría que fixeran? Pues a mí me gustaría que la mostra se expandiera un poquito, aparte de la mostra en Camariñas, por ejemplo, que conocieran un poquito lo que es los pueblos de alrededor. Por ejemplo, Camelle. Camelle es un pueblo maravilloso y tiene una historia muy bonita con el alemán, con sus gentes y todo. Y me gustaría que aparte de lo que es la mostra del encaixe, pudiera la gente venir por ejemplo, a Camelle para que vieran la historia de, Por exemplo, como facer unhas rutas eses días de Semana Santa en Camelle. Efectivamente, una ruta que yendo a donde está el alemán, visitando el museo y demás. Pues se recoge la idea. ¿La cogéis? Estamos con Inés, que é unha chica de Camelle que foi voluntaria na Mostra do Encaixe. Ine, que tal a túa experiencia na Mostra do Encaixe? Moi boa, fixemos unha familia xa. Sí, gustouche? Sí. Ti crees que a Mostra do Encaixe, ti que a vivistes desde dentro, é un referente turístico pa o Concello Camariñas? Foi moita xente? O meu diría que é o máis representativo do pueblo, non? A capital do encaixe. E si, ven xente de todas partes. Moi bien. O sea, dirías un ok á Mostra do Encaixe? Sí, un 10 de 10. Estamos co gerente do bar Estanco Camelle. Estamos con Alberto. Alberto, ti crees que a Mostra do Encaixe de Camariñas en Semana Santa que trae xente a Camelle tamén? A mostra do encaixe directamente eu creo que non moita, o que trae é Semana Santa en sí, pero a mostra do encaixe realmente está centrada en Camariñas e creo que se olvida bastante do resto do ayuntamiento. O sea, esa mostra do encaixe de Camariñas, pero non se refere ao ayuntamiento, que é o pueblo de Camariñas. Aquí non se fai nada. Ti non notas diferencia de No, porque sea Semana Santa en Non, porque é que nunca tuvimos unha Semana Santa sin mostra do encaixe. O sea, non se pode notar diferencia. Pero está centrada en Camariñas e só se fan actos en Camariñas. Hubo un ano que se fixeron uns actos en Ponte do Porto, que creo que foron bastante bons, pero nunca máis se fixo nada fora de Camariñas. Non podemos notalo como algo favorable para Camella porque non, en principio non notamos nada a favor. Vale. Estamos con Luis, empleado do estanco de Camelle, vale? Luis, ti crees que a Mostra do Encaixe trae xente tamén a Camelle? Turisteo. Turisteo veo, pero non, Pero non turisteo de directamente. pasta, eh? No, de pasta non. Non, aquí é unha Coca-Cola, seis vasos, hielo e limón. De 15 personas? Pa 15 non, pero unha Coca-Cola pa 5, Bueno, polo algo menos. é algo. Home, sí, unha que vendes, vendes de máis, pero Pero no, turisteo sí. Turisteo de calidad, no. Vale, bueno, pues Nacho do Bar Rotterdam Camelle. Nacho, ti crees que a mostra do encaixe trae turismo e deixa cartos, por lo menos nos bares, no teu restaurante? Notas a mostra do encaixe? Sí, sí que se nota. Sí, bastante. Quizá no todos los días de la Semana Santa, pero algunos de ellos sí que son bastante fuertes. No, notas diferencia con outros fin de semana normal que non haxa mostra do encaixe en Camariñas? Sí, claro. Ok, darías un ok á mostra do encaixe como atrayente turístico? Sí, yo creo que es ya y de hace muchos años. Gracias, Nacho. Carlota é empleada do bar Rotterdam do restaurante de Camelle. Carlota, ti sí que notas unha afluencia que haxa máis xente os días da mostra do encaixe en Camariñas que veñan aquí ao restaurante? Sí, eu considero que sí, porque aparte de traer movimiento pa mostra que está situada en Camariñas, eso fai que genere un movimiento para o resto do ayuntamiento. Por exemplo, aquí a Camelle a xente suele visitar para ver o Museo do Man, no noso caso, o Museo dos Náufragos, que é dignísimo de ver, que é estupendo, e entón a xente ven, con tempo xa sabe máis ou menos o que vai a visitar, porque ahora a xente prevén máis, fai reservas, e sí, e ves moitísimo máis O sea, movimiento. Tirarías un ok á mostra do encaixe? Sí, claro que sí. Bueno, filliños, a conclusión que cheguei despois do meu equipo, do meu reportaje de investigación é que a mostra si trae visitantes e deixa cartos no ayuntamiento. Os hosteleiros e os comercios están encantados ca mostra, así que larga vida a mostra do encaixe. E os que nunca viñestedes, vinde po ano que ven, invítovos a vir a ver a mostra do encaixe, a conocer os recunchos todos da Costa da Morte, que polo que vades vendo ten recunchos impresionantes, como este que estamos ahora mismo, que é a Playa de Arou, así que invítovos a vir a todos. Onde o fío se converte en arte.